Lucian Freud é un dos maiores representantes da arte figurativa contemporánea. Esta consiste en fuxir da abstracción para representar figuras reais. Freud destaca polos seus retratos. Nado en Berlín en 1922, xudeo e neto do famoso psicoanalista, viuse moi influído pola convulsa época que lle tocou vivir e que marcou o seu estilo, pasando do surrealismo da súa xuventude á pintura figurativa tras a Segunda Guerra Mundial. Todos os retratos de Freud posúen un gran drama pictórico psicolóxico. No presente, executado en 1985, a súa alma está en outro lugar, os seus ollos miran cara dentro. O contraste entre cálido e frío crea unha cara pesada e profunda que atrae a mirada. Tal como el dixo, a maneira de pintarse a un mesmo é facelo como se foramos outra persoa.